día dende a Rufosoños, a radio de Bibliosoños do CEIP de Celeira. Damos comezo a novos programas da Radio na Biblia. Novamente, somos o alumnado de sexto curso, os responsables de levar esta emisora. Hoxe estamos no equipo técnico Ángela e Carla e nos micrófonos Iker, Mateo e Dani. Benvidos a todas e a todos. O programa de hoxe leva por título 10 anos de ilusión, porque son 10 anos os que levamos pertencendo ao Plan B, Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares de Galicia. 10 anos da creación do blog da biblioteca, da chegada da mascota Rufo e tamén da súa canción. Temos con nós a coordinadora da biblioteca e da radio, Marta Pérez, a quen imos facer unha pequena entrevista. Marta, podería nos decir como chegou a ser a coordinadora da biblioteca? Ola, rapazas, rapaces, moi bo día. Teño que dicirvos que eu xa fai como 11 anos que estou, ou que formo parte do equipo da biblioteca, en concreto levando a coordinación. Como foi? Pois simplemente quedou deserta ou vacante esta coordinación, entonces eu por disponibilidade horaria, e como esta require de moito tempo, de moito horario, pois así foi que me dixeron, bueno, pois colles ti a coordinación, e eu encantada, porque me encanta estar entre vós, encántame estar entre os libros, organizando actividades. Tamén hai un equipo moi importante, todos os mestres, todas as mestras que formamos o claustro deste colexio, pois participamos elaborando as actividades, levándoas a cabo, é dicir que somos un equipo. Foi o de poñerlle o nome da Bibliosoños á biblioteca e Rufo á mascota? Bueno, pois fai concretamente 10 anos que nos concederon o Plan B. Entonces entramos nunha dinámica que coñecíamos o que facían tamén outras bibliotecas escolares. Isto era unha norma, non? Que lle poñían un nome á biblioteca, tiñan unha mascota, entonces nós fixemos igual. Convocamos un concurso e por unanimidade casi saliu o nome de Bibliosoños para a biblioteca e para o blog e a mascota Rufo. A mascota Rufo, en principio, foi un debuxo, e así estuvo como 2 anos, máis ou menos. Pero no ano 2010, en xaneiro, os Reis Magos trouxeron a Rufo, que hoxe non está entre nós porque está nunha pequena reparación. Que actividades especiais se farán con motivo do 10º aniversario? Bueno, actividades especiais facémolas todos os anos. Sempre lle intentamos dar un toque especial, animado, diferente, para que sexa o máis instructivo e que vos atraiga a todos os nenos e as nenas. Este programa concretamente é un programa especial. Estamos falando da biblioteca, estamos falando de Bibliosoños. Entón, pouco a pouco iremos comentando esas actividades que imos a realizar aquí na biblioteca. Damoslle as grazas á profesora Marta por participar neste primeiro programa da Rufosoños. Rematamos escoitando outra canción preparada para conmemorar o Día da Biblioteca, que leva por título Unha festa especial.
Teca próxima!